A Pobra do Caramiñal delega na Deputación a recadación de impostos, o IBI, o IAE, a taxa de vehículos e as multas da Policía Local estarán xestionados agora polo ente provincial. A Pobra do Caramiñal apóiase na Deputación da Coruña para o cobro dos impostos directos e as multas de tráfico. Será o ente provincial quen se encargue da súa recadación por motivos loxísticos, mantendo o concello o imposto ao lixo. Unha decisión que non ven motivada polo posible mal funcionamento do sistema de cobro. Asegura o concelleiro de Facenda que, dado o tamaño do concello e para non saturar o sistema de recadación, se decidiu optar polos servizos da Deputación. Se podrá preguntar por que se fai este cambio. Funcionaba mal o servicio? Anteriormente non, o servicio funcionaba moi ben, é dicir, hai dos traballadores moi bons que na recaudación voluntaria que tiñan un gran porcentaje de recaudación, estábamos rozando en todos os impostos máis ou menos máis do 85%, pero tras falar cos técnicos tanto de tesorería como de intervención, tendo en conta que este concello ten unha tesorería acumulada, pois considerábamos que era bo para o tamaño que tiña este concello e non sobresaturar un servicio como a recaudación, pois facer uso desta ferramenta que a Deputación lle ofrece aos concellos, que é a delegación de certos impostos na propia Diputación, que ten moitísimos máis medios, tanto para chegar nos períodos voluntarios como, sobre todo, nos executivos, que son aqueles donde, bueno, pois a xente ten debedas pendientes que moitas veces non chegas e acaban por prescribir. O IBI, ou contribución, o IAE, o de vehículos e as sancións da Policía Local son os xuros que neste 2025 pasan á xestión provincial. O seu cobro farase mediante carta de pago, podendo cada cidadán acudir a un centro bancario para realizar a transacción. A partir de ahora que estamos falando de o IBI, é dicir, o que se conoce como a contribución, o imposto de vehículos, o IAE, que este só afecta ás grandes empresas, e depois o que son as multas que, bueno, as sancións que impón a Policía Local. Cal é o único cambio realmente que vai haber? Xa ano pasado, na recaudación que tuvo o Concello, xa se emitiron cartas de pago, creemos que é o máis correcto, é dicir, é verdad que antes a xente podía pagar aquí a través de TPV na recaudación, xa ano pasado xa esa opción, aínda que se permitía, xa maior en moita xente xa se lle emiteu carta de pago para ir ao banco, vas ao banco e pagas. Entonces, bueno, ahora o que se vai impoñer é a carta de pago, a xente vai chegar no seu momento as cartas de pago. Os períodos de cobro manteránse nas datas habituais, a excepción deste 2025. O enviar o mes pasado os documentos dende o Concello á Deputación, o cobro destes impostos retrasarase ata os meses de outubro ou novembro. Este ano os períodos de cobro van ser exactamente os mismos, salvo este ano que, como estamos, aínda se lle pasou o mes pasado toda a base de datos á Diputación, eles agora están, a través do programa que teñen GTT, están collendo todos eses datos, ordenándos, entonces non vai a chegar a tempo para que emitan agora as cartas de pago relativas ao cobro de vehículos que se suele facer agora neste período de marzo-abril, entonces xa falamos con eles, seguramente este ano se emitan en setiembre, xunto co IBI, pero vai ser o único ano que pase esta circunstancia, vale, decir, despois, en vindeiros anos, vehículos cobrarase, como se viña facendo habitualmente, entre marzo e abril, o lixo, que é unha tasa que si vai seguir cobrando propiamente o propio Concello, vamos a seguir nós mantendo ese trámite sobre xuño, ou así. Esta nova xestión dos impostos non supera cambios na veciñanza. Asegura Eloi Sobrido que ningún veciño se deberá desplazar á oficina da Deputación situada en Ribeira para realizar as xestións pertinentes, senón que poderá facelas dende a Pobra. É dicir, eu quero desmentir estas afirmacións que pode haber, a xente vai poder seguir facendo os trámites aquí. A que me refiero cos trámites? Se alguén solicita domiciliar, por exemplo, o imposto de vehículos, vai non poder facer desde aquí? Sí, aquí vai haber un modelo, polo cal, unha vez recuberto, mándase por registro de entrada á Diputación, e será a Diputación quen se ocupe da xestión, pero non vai a ter que nadie desplazarse físicamente a Ribeira.